Ben, imos dar comezo ao pleno ordinario correspondente ao mes de xaneiro. A primeira punto de orden do día sería a aprobación da acta 15/2021 do pleno da sesión ordinaria do 25/11 do 2021. Votos a favor, é un pleno. Apróbase a acta electrónica por unanimidade. E pasamos ao segundo punto, que é o recoñecemento extrajudicial 1/2022 de aprobación de facturas pendentes do exercicio 2021, que ten o número de relación H/2021/7. Este punto foi tratado en comisión informativa o 21/01. Lembro, para un pouco, porque sempre que saen estes recoñecementos que levan por nome extrajudiciais, que non é que haxa un xuízo, precisamente é o contrario, non é necesario ir a ninguna instancia para recoñecer esas facturas e, sobre todo, pagalas con fondos propios do Concello, con fondos propios dos orzamentos municipais e facer ese pago, que por así decirlo, unha maneira de poñerse o día. Se non o di o concelleiro de Facenda, lembro tamén que na comisión informativa trasladouse a idea de facer este recoñecemento extrajudicial tan axiña para facer fronte a unha serie de facturas que agardaban o pago e excluirse así tamén dun posible mecanismo de pago que está en marcha por parte do Estado e que implicaría algún tipo de xeneración de documentación por parte do Concello. Con este trámite que se somete hoxe a consideración e votación, estamos evitando iso, de tal maneira que non haxa que recurrir a ningún tipo de procedimento, nin haxa ninguna outra complicación administrativa para seguir funcionando coa normalidade destes últimos tempos. Así que agora deixo que sexa o Concelleiro de Facenda quen explique os pormenores do caso. Bueno, coa exposición na propia Comisión de Facenda e co que expuso o alcalde Adolfo, bueno, pois está bastante claro. De todas maneiras, aclarar que o recoñecemento decreto, é dicir, a cuantía das facturas que imos aprobar por pleno ahora mesmo, ascende a 11.000 euros, 11.700 euros, non, exactamente 11.726,96 euros. Esa é a cuantía das facturas que imos aprobar. E esta cuantía intégrase xunto con outros 32.000 nunha cuantía de 53.000 euros que xa están aprobadas, xa están licenciadas e están pendentes de pago. A necesidade de afrontar este pago, como expuso o alcalde Adolfo, a necesidade de afrontar é por imperativo da Facenda do Estado. A Facenda do Estado, ao aprobar os orzamentos para 2022, pon unhas cláusulas polas cales obriga aos concellos como o Concello de Rianxo a facer frente a resolver esta débeda, ou senón entra nun procedimento de débeda obrigada coa Facenda e ademais nun plan de axuste. A cuantía é pequeniña, o Concello pode facer frente a estes en total estes 53.000 euros. Antes, hai un prazo que é antes do 11 de febreiro e iso é o que imos aprobar. Aprobar estas facturas de 11.000 euros para que se faga o pago antes do 11 de febreiro e non estar obrigados ao que prevé a normativa esta que está incluída nos orzamentos do Estado para 2022. A ver, estamos falando dunha cuantía pequeniña e ademais estamos falando de algo importante, é que isto é o resultado dunha mellora sensible, importante, no que é a xestión económica do Concello, non?
que ainda ha de mellorar máis, pero, bueno, está mellorando. Por iso tamén a cuantía é perfectamente asumible ahora mesmo e de xeito ordinario, sin ter que acudir ao procedimento extraordinario que prevé a Lei de Orzamentos do Estado. Eu creo que co que comentamos na Comisión de Facenda, co que expuso o alcalde, eu creo que está exposto, contando ademais que estamos falando de cuantías pequeniñas, inda que teñen a súa importancia porque son débedas a provedores que debemos atender. Nada máis. Moitas gracias. De acordo, ten a palabra a voceira de Cidadáns. Seguimos aprobando facturas con casi un ano de antigüedade. Eu non me vou a negar a que a xente cobre polo seu traballo. O meu voto vai a ser a favor. Rianxo en común. Gracias. Sí, o noso voto tamén vai ser a favor. Como dixen na comisión, lamentamos que sigan vindo facturas, sobre todo tan atrasadas. Son facturas de abril, maio e alguna creo que incluso de marzo. Lamentamos que os nosos proveedores teñan que esperar tanto para cobrar e a ver si dan posto remedio a esta problemática. Moitas gracias. Voceira do PSOE. Boa tarde a todos e a todas. Nós tamén estamos de acordo en que intentemos, con este recoñecemento extrajudicial, e xa que é unha cantidade asumible para o Concello, evitar este plan de pagos. Nada máis, vamos a aprobar a moción. Voceiro do Partido Popular. Nós votamos, estamos de acordo, votamos a favor. De feito, xa se votou tamén na comisión, por lo que comentou Mariano, só estamos de acordo para nós. Ben, visto o apoio unánime á proposta, sí que quería facer fincapé en que o mecanismo de recoñecemento é un mecanismo absolutamente normal dentro dun orzamento de 10 millóns de euros aproximadamente que manexa 9-10 millóns que se manexa o Concello de Rianxo, que veñan facturas ou recoñecemento extrajudicial de 11.000 euros, pois non deixa de ser unha cantidade evidentemente pequena, moito menor do que era no pasado, e, polo tanto, pois é un indicio de que se está no bo camiño e non se acude a este mecanismo que prevé o Ministerio de Facenda, non? Polo tanto, creo que se está nesa loita continua que hai, e a verdade, é posible que incluso todas as administracións teñan que recurrir a recoñecementos extrajudiciais porque hai moitísimas casuísticas que ás veces teñen que ver coa propia tardanza dos proveedores en entregar as facturas, pode ser o caso de algunhas, que pode haber correccións nalgúnas outras, que pode ser o caso, e pode ser tamén o caso que algunha factura, por algunha razón, algún número de conta ou algunha cousa, se atasque. Por lo tanto, non deixa de ser un mecanismo normal que, xa digo, afecta a 11.000 euros dun orzamento importante de entre 9 e 10. Por lo tanto, é unha cantidade absolutamente menor. Outra cousa sería que se estuveramos falando de centos de miles de facturas, etc., que, como ben saben, se foi correxindo e sustancialmente se foi mellorando co último orzamento aprobado e que agardemos que tamén o orzamento que nos agarda ao longo deste ano o máis axiña posible, pois tamén corrixa e leve a menor carga posible. Verán outro indicio tamén de que se está no bo camiño cando aprobemos o POS, porque van ver que no POS, a diferencia dos POS anteriores, dos plans de obras, non vai conlevar facturas, cousa que se acontecía nos anteriores, porque efectivamente a cantidade era maior da que se debedaba e esa situación foise correxindo e o propio plan de obras non vai incluir este ano factura como dentro de dunha semana ou semana e media que celebremos ese pleno para abordar o plan de obras, non vai conlevar esas facturas, co cal é un indicio máis de que esa obriga que había de ir realizando todos os pagos se está cumplindo e se va na boa dirección. Se vai na boa dirección. Ben, votos a favor, polo tanto, da proposta. Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do orde do día,
que sería a proposta do Grupo Municipal do PSG-PSOE instando a Xunta de Galiza a cumprir co acordo parlamentario unánime de estender o servizo de hospitalización a domicilio ao Concello de Rianxo no primeiro trimestre deste ano. Imos votar primeiro a urxencia, que sexa a ratificación da súa inclusión no Pleno. Votos a favor da ratificar a súa inclusión, tamén por unanimidade, pasaríamos entón a tratar esta proposta. Deixo que sexa a concelleira do PSOE, Oceira, quen nos traslade esta proposta. Gracias. Bueno, non expuxen brevemente para a ratificación da urxencia. A miña idea era decir que era para, traíamos aquí o asunto para que dende a corporación lle recordáramos á Xunta que cumpliran o acordo no que quedaron na comisión, un acordo unánime que se comprometían a implantar este servicio de hospitalización a domicilio en Rianxo, que non o hai, antes, que neste trimestre primeiro do ano 2022. Paso brevemente a dar lectura ao corpo, que máis ou menos xa sabemos, pero, bueno, para saber que realmente este servicio é importante e que está recollido no Plan Galego de Hospitalización a Domicilio, na estrategia do 2019 ao 2023, e que xa debía de estar implantado, por iso esperamos que non tarde moito en Rianxo, e tamén nos gustaría que se fixera extensible a outras zonas de Galicia que non o teñen. A transformación dos servicios sanitarios cara a modelos asistenciais máis próximos e amables para o paciente é o reto ao que teñen que enfrontarse as administracións. Entre eses novos modelos figura a hospitalización a domicilio, que consiste en atencións e cuidados médicos e de enfermería de rango hospitalario proporcionados aos pacientes no seu domicilio por profesionais e con recursos materiais propios do hospital. Neste novo marco asistencial, a Xunta de Galicia conta co Plan Galego de Hospitalización a Domicilio enmarcado na estrategia ADO 2019-2023, que se presenta como un eixo fundamental na transformación da asistencia sanitaria, xa que humaniza a atención, permite traballar coordinadamente e leva o hospital ali onde se necesita. O propio plan marca a previsión de poder chegar canto antes a toda a poboación galega, mais xa chegados ao ecuador do programa, na actualidade existen unhas enormes diferencias entre as áreas sanitarias do país. Así, mentres algunha presta o ADO a todo o seu territorio, na de Santiago de Compostela e o Barbanza, ese servicio só lle corresponde a pacientes da capital galega e os que habitan nunha área de ata 25 km da unidade, deixando así fora a núcleos como Rianxo, por exemplo. Os membros da Comisión Quinta do Parlamento de Galicia acordaban por unanimidade o pasado 16 de decembro de 2021 instar ao Goberno galego a estender o servicio de hospitalización a domicilio á totalidade da área sanitaria de Santiago de Compostela e Barbanza antes de que remate o primeiro trimestre do ano 2022. O Sergas está respondendo ás reclamacións que a veciñanza de Rianxo realizou individualmente o ano pasado na plataforma de queixas para demandar o servicio ADO no seu concello da seguinte maneira: confiamos en que moi pronto, previsiblemente no primeiro semestre do 2022, toda a área sanitaria de Santiago e Barbanza poida gozar deste servicio. Diante desta disparidade na cobertura asistencial en Galicia, que non hai máis que establecer cidaдаnías de primeira e segunda categoría nun asunto tan vital como o que nos ocupa. Polo tanto, o Grupo Municipal do PSG-PSOE de Rianxo presenta a aprobación do Pleno o seguinte acordo: instar á Xunta de Galicia a que cumpra o acordo parlamentario unánime de estender o servicio de hospitalización a domicilio ao Concello de Rianxo no primeiro trimestre deste ano, xa que a cidadanía de Rianxo non merece que se lle negue este servicio por máis tempo. Nada máis. Gracias. Eu estou totalmente de acordo. É algo moi necesario para Rianxo, para evitar máis trastornos, tanto para os doentes como para as familias que xa de por si teñen bastante con padecer enfermidade. Voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Sí, nós tamén estamos totalmente de acordo. O sistema este doado é necesario, moi necesario para Rianxo. É unha pena que en apenas un mes, non sei moi ben polo que, pero xa nos teñen acostumbrados, que é típico no Partido Popular, refiro ao Partido Popular de Santiago, a Xunta de Galicia,
que en cuestión dun mes de diciembre, de 16 de diciembre, que aproban por unanimidade no Parlamento, están todos de acordo, poñen un plazo no primeiro trimestre, e un mes despois acordan o primeiro semestre, é dicir, seguramente dentro dun mes poderán acordar que no largo do ano 22. É unha pena que Rianxo siga sinado, porque a máis eles acóllense non só aos kilómetros, porque seguramente se vamos ao punto máis lonxano, máis afastado do que é de Rianxo do Concello, seguramente haxa menos dos 25 kilómetros, e se lle faz a demanda de ir aí, van a dicir que, claro, non só son os kilómetros, sino que tamén é a asistencia, o que é polo núcleo de Rianxo, que entonces aí aplican a asistencia para non acercarse ali. É unha pena, é moi necesario, creo que o ADO está implantado en Galicia, creo que lá foi en Ourense por 1998, van alá 24 anos, eu creo que xa é tempo suficiente, e agora sacáronse este proxecto do Dasa Nova ao 23, que vai chegar ao 23, e vamos a seguir igual. Nós estamos totalmente de acordo, e votaremos a favor. Gracias. Voceiro do Partido Popular. Sí, nós vamos a votar tamén a favor, pero quería puntualizar unha cousa, o sea, como contestar aquí ao compañero de Rianxo en Común, e ao mesmo tempo a señora Rosoy, que está ben reclamar a Xunta, reclamar ao PP, reclamar de todo, que se pode reclamar, que me parece ben, que todo que se ben para os ciudadanos é ben para todos, pero teño que recordar que nos presupuestos do Ministerio de Sanidade o ano pasado quedou sin executar o 51% dos cartos que había que mandar a Xunta de Galicia. Ejecutaron solamente o 49%. Entonces, pódese pedir, pero se non dan, malo se pode ejecutar. O sea, os servicios, se non hai cartos, tampouco non se poden facer o que hai que facer. Entonces, terá que ser aportar todo o mundo un pouco do seu lado, e non quedarse co 51% dos cartos e mandar solamente o 49%. Entonces, pois, esa puntualización nada máis, pero manos que non dais, que esperáis. Nada máis. Voceiro do BNG. Perdón, bueno, nós, máis alá das controversias que poda haber, nós coincidimos en que é un servizo moi necesario para humanizar o que é a asistencia sanitaria, para aliviar o traballo das familias, e este é un asunto que sabeu reiteradamente a Corporación, e, bueno, é posible que non nos quede máis remedio que ser insistentes, pero ser insistentes coa idea de que isto se implante canto antes. Nada, nós imos a apoiar a proposta e, por suposto, adherirnos e facer noso o acordo este do Parlamento de Galiza, instando a que se poña en marcha. Nos apoiamos. Nada máis. Quere contestar alguna cousa? No, simplemente puntualizar unha cousa. Home, eso que acabo de usted de decir da transferencia de fondos, non vou entrar aí, pero eu teño que, podemos pensar en que xa estamos pensando e fixamos referencia á comodidade do paciente, porque eu quero que a xente que non sepa que, gracias a Dios, non tuvera necesidade de utilizar a hospitalización a domicilio, que estés no hospital e che digan que non podes vir para a túa casa porque necesitas un tratamento que ao non ter eso non podes vir. Hai que pensar tamén a outra parte que, se ti vas para a túa casa, efectivamente gastan cartos en virte a atender a túa casa, pero tamén estás liberando unha habitación, que eso tamén é liberar fondos. Entonces, non sei, hai que buscar o equilibrio e realmente, se ese servicio existe, pois temos que poder disfrutalo todos. Ademais, é en situacións de verdad delicadas. Entonces, simplemente eso. Eu estou contenta de que, efectivamente, todo o mundo estemos de acordo en que necesitamos, e xa digo, que Rianxo, que neste momento non se ve, non pode disfrutar dese servicio, que todos os rincóns de Galicia, cada vez algún máis, que tamén non poda ter, nada máis. Ben, hai un apoio unánime polo que se ve a moción, como foi obxecto tamén de apoio varias mocións anteriores no mesmo sentido que se presentaron e se aprobaron no pleno de Rianxo. Hai un acordo do Parlamento, hai unha campaña veciñal que foi apoiada masivamente con sinaturas que se enviaron tamén ao propio Sergas,
Os nosos pabillóns deportivos contan cuns paneis de apoio á extensión deste servizo, e constame que, aparte desta contestación que están facendo a xente que asinou ou presentou queixa, tamén hai unha posta en coñecemento dos impulsores da campaña veciñal en Rianxo de que se vai tentar por todos os medios cumprir con ese acordo parlamentario e estendelo tal como estaba neste trimestre. De feito, deron xa algún detalle aos impulsores da plataforma polo ADO para sinalar que pasaría a cubrirse no Concello de Noia, Rianxo, creo que Lousame, o máis asiña posible por parte da xerencia do Sergas. É dicir, que hai sinais, e está ben que o propio Concello de Rianxo faga o recordatorio, a lembranza, de que se cumplan cos acordos. Por lo tanto, non quero ir moito máis alá dos posibles reproches que poida haber de cando se paga, si se dá. Hoxe hai unha boa noticia, se dependía deso, tamén aparece que vai haber un acordo para uns fondos que quedaron aí do 2018 do IVA, de volveros a traspasar, a ver se estaba aí esas cantidades. Bueno, pois, é dicir, que se avanza nese camiño tamén. Así que imos pasar a votación. Votos a favor desta moción? Por unanimidade tamén. Ben, pasaríamos á parte de control cos rogos e preguntas. Hai, sí, dación de conta das resolucións, antes de pasar ao apartado de rogos e preguntas, que serían as resolucións do 912 ao 1141/2021, ditadas nos meses de novembro e decembro. E tamén actas da Xunta de Goberno que foron trasladadas ás concelleiras, que son a 20, 21, 22 e 23, 3 sesións ordinarias, 4 do 11, 18 do 11, 2 do 12 e a 23 do 2021, que sería unha sesión extraordinaria da Xunta de Goberno. E agora sí, pasamos ao apartado de rogos e preguntas. Voceira de Cidadáns. Unha das preguntas é: que pasa cas luminarias? Hai zonas que se quedan sen luz. Un proxecto con un orzamento tan elevado non pode estar a deixar sin luz aos veciños. E outra é: vostede pasou por diante dos contenedores da Ribeira. Estamos en inverno, dase conta do cheiro que desprenden. Ten pensado algunha solución para esa chambonada? E os rogos é que hai que buscar algunha maneira de facer que a xente que leve os cans que non poden ir polo paseo están indo igual. Ali a iluminación é escasa e cando estamos no lusco e fusco hai que andar sorteando coa luz do móvil porque non se ve as deposicións dos cans. E mirar a ver, un que o pise, bueno, pero que hai xente que leva carritos e despois ven traendo todo para ver o que se pode facer, xa que a xente non ten civismo, mirar dunha maneira, ainda que sea máis drástica, para que non vayan por ali. E outro é se se poden cambiar as luces do marcador do polideportivo de Rianxo, porque non se ven os resultados. Moitas gracias. Voceiro de Rianxo en Común. Gracias. Bueno, eu vou comezar polos rogos. Seguindo un pouco o que dixo a compañía de Cidadáns, rogábamos o tema do alumeado, sobre todo tamén na parte do paseo marítimo, que é moi escaso, vese moi pouco na parte que funciona. E hai unha parte máis ou menos un pouco antes de chegar á playa do Paso, que de aí en diante non funcionaba hasta chegar á playa da Torre. Rogábamos que o miren e o reparen o antes posible. Tamén, un pouco unindo con isto da iluminaria, temos aí un problema, ainda que non depende exactamente o que é a carretera do Concello, si o que é o alumbrado. Diante do Instituto hai pouca iluminación, hai pasos de peatóns que están sin pintar, apenas se ven, por non falar da maleza das aceras. E máis na baixada de Rianxiño, a altura máis ou menos de onde se colle hacia a Lugonza ou Disteva, ali para saliren os coches e camións, para salir dali hai un espello enfrente bastante pequeno e tópanse con que a velocidade na que baixan os coches é bastante alta, chegan á rotonda, coincide varios días que
salen da rotonda e o autobús escolar que fai a ruta, creo que é do Colexio de Noia, ten a costumbre que non é parada, paran aí, bueno, pues, rogamos que a ver se lle pode poñer remedio a iso. E co tema das preguntas, pois quería preguntar como estaba o tema do pexón, xa que vimos que na prensa que parece que, digo a prensa, que parece que se quere aprobar canto antes, a ver se o retomamos, porque creo que a última vez que o retomamos a nivel de corporación, creo que foi alá no mes de agosto, creo que foi, ou setiembre, por aí. Entón, queríamos saber cando íbamos retomar o tema do pexón. Depois tamén quería preguntar tan siquera que por que non se vaya ben, xa non vou dicir por que non se repara, que non sei por que non se repara na rotonda daqui de arriba onde está o Colexio Castelao, o golpe ese que lle dou o coche rompeu a valla, aí están os ferros, así á vista, están sin vallar, creo que hai unha cinta de plástico, non sei cal é o motivo de por que non se repara, e xa que non se repara, pois, cando menos que este ben vallada. Depois tamén quería preguntar como estaba o servicio de bus urbano que terminaba en decembro, e vimos agora que por parte de Monbus colleu a ruta de Flora e bueno, saber un pouco como estaba o tema do bus urbano aquí en Rianxo, que non está facendo ahora mismo e como vai quedar. Unindo un pouco ao tema este do bus, quería preguntar por que non se puxo e non se pon unha marquesina na parada de autobús en Sete Fogas, porque creo que está a parada en Sete Fogas, creo que está desde setiembre. É dicir, non ten moito sentido que este ali a parada sin marquesina, porque estes días de bo tempo ainda bueno, pero aí atrás estaba chovendo e vemos a xente maior que ten que estar aquí na marquesina e resulta que o autobús lle para alá. É dicir, non sabemos por que non se puxo, así que dunha maneira provisional, unha marquesina ali en Sete Fogas. E tamén quería preguntar por que non se soterraron aínda os cables no edificio dos mestres que están pegados hai dous postes que interrompen o paso entre a rampla e o ascensor e o poste, non deixan pasar, e creo que xa o trouxemos aquí ao pouco de iniciar esta legislatura e nos dixeron que non se sacaba porque estaba pendiente de soterrar. Entendíamos que sería unha cousa breve, van alá casi 2 anos e iso sigue igual e non sabemos cal é o motivo de por que non se soterraron, ou polo menos por que non se sacaron os postes dali. Despois tamén quería preguntar, fai uns meses este concelleiro trouxo aquí ao Concello unha problemática que había referente a unha veciña da Rúa do Hospital, polo tema de facerlle unha rampla, bueno, por diferentes motivos que se expuxeron, non se fixo a rampla para poder subir con unha persoa dependente á casa e se alegaba que se atrancaba moito a acera, non era posible. Meses despois vemos que se montou esa isla, a isla dos contenedores aí na Ribeira, onde se retiran dous bancos que había, onde se invade a acera e creemos que non é o sitio máis idóneo e quería preguntar se finalmente van retirar esa isla de aí ou se lle buscaron tan siquera outro sitio máis adecuado. Tamén, por último, quería preguntar en que punto ou fase está o tema dos bonos do comercio. Moitas gracias. Ben, empezando por este último e lei de atrás. Perdón, Partido Popular. Non. Non, era un roubo, era un escrito presentou un veciño da Vidreiro do lugar da igrexa e presentou no 17 de 12 do 21
referente a que hai dous colectores de baixada de aguas do monte que lle enfocan directamente á casa, están sin canalizar, e cando hai baixada de aguas fuertes, pois entralle agua na casa, en dúas cortes que ten anesas. Desde a cara non recibe contestación ninguna, aparte aporto unha reportaxe fotográfica tamén. E non recibe contestación ninguna, quería saber en que punto está eso, se lle van a mirar, se foron a mirar, e non lle dixeron nada, porque la verdad que ainda non me iba de momento, pero está preparando a casa para entrar. Ben, falarei con... Sí. Quedoume unha cousiña atrás. Sí. Quedoume un rogo atrás, que era que iba un pouco hilando a este último que falamos da Isla dos Contenedores, que era que rogábamos se podía buscarlle un sitio máis adecuado aos contenedores que están diante da Galescola. Creemos que estéticamente non é o mellor sitio, aparte que acumúlase bastante porquería, e creo que nese caso concreto, ademais, creo que é fácil, porque en calquera, tanto no principio como no final desa rúa, creo que sería posible cambiálos de aí. Moitas gracias. Ben, o fácil é decir que se retiren. Eso é o fácil. Non me gustan aquí, buscamos ya lá, parece que non hai máis historia que sacar e poñer e tal. Non é tan fácil e ás veces concorren pois máis dun problema. Normalmente, cando se pasa dun lado e se evita a existencia dunha illa de contedores nun sitio, o que facemos é traspasarlle a outro lado o conflito. Eso é así. E hai alguén que se considera beneficiado e alguén que se considera perxudicado. Evidentemente, o que habería que ir seguramente a outro sistema de recollida, pois seguramente igual un porta a porta, que habería que estudar en algún momento a súa implantación, ou o que se dá en algúns sitios que non se tira o lixo, senón que se baixa no momento en que pasa o vehículo correspondente, ou algún outro sistema que evite a existencia de aproximadamente, como é o caso de Rianxo, 500 puntos de contenerización, algúns só de orgánico, algúns só de amarelo, algúns combinados, amarelo, orgánico, aceite, etc., que é o que está aí. E se vai engadir un colector máis, que é o da fracción orgánica, que ten como data o 2023 para a súa implantación. Por iso, efectivamente, a complicación que hai en moitos casos no momento en que tomas unha decisión de retirar, unificar, etc., sempre hai un perxudicado. Hai un perxudicado se lle trasladas a outra finca, outra entrada, outra ventá, outro portal, outra saída, outro sitio de aparcamento e incluso tamén outro sitio menos cómodo para algunhas das persoas que están acostumadas a levarla por aí. Por iso, cando se fai a afirmación de que é fácil buscarlle outro lugar, dubido desa afirmación, porque cada un dos pasos que se dá sempre é conflictivo. Como é o caso da Ribeira, como pode ser o caso este, e como son algúns outros casos que sempre son complicados. Haberá que buscarlle, de darlle 1000 voltas, pero sempre hai perxudicados. No caso do da Ribeira, xa digo, en algún momento se buscará nova ubicación, eu creo que non ten nada que ver un acceso unir os contedores da Ribeira, onde se actúa sobre unhas plazas de aparcamento, cunha invasión dunha zona pública por parte dunha accesibilidade, creo que non ten moita cousa. O caso da Rúa Hospital é no que se lle posibilita, ademais, que se poida facer desde a propia vivenda o acceso, invadindo, evidentemente, unha parte pública, pero sin facer que quede de maneira permanente. Que nunca nos opuxemos, o que si había pola súa parte, sempre era a pretensión de que invadíramos parte do vial coa instalación de algún elemento. E iso, ali, polo que se falou e polo que se lle trasladou tamén a persoa e tamén se lle trasladou ao técnico da asociación que acompañaba esa persoa, era de que se buscaba, a solución que se buscaba era instalar desde dentro da propia casa un acceso mecanizado
que tuvera a súa continuidade para a instalación na vía pública e que se permitía por parte do Concello que ese remate se fixera fora no exterior sin ter que actuar na casa. Eu non uniría en ningún caso unha actuación con outra porque creo que non teñen as dúas que ver absolutamente nada. E nos contedores da Ribeira a nós gustaríanos que non estuveran. Tamén nos gustaría tamén que se tuvera ás veces en conta outras cousas. Por exemplo, hai varios veciños que eses contedores da Ribeira os tiñan moi achegados ás súas casas e que neste momento se lles evitou desplazando varios metros o desplazar os contedores que os tiñan moito máis debaixo das súas casas. E esa xente tamén foi a primeira que tamén veu decirnos que non nos volvéramos a instalar no mesmo sitio, que buscáramos outra ubicación. Tampouco se ten en conta, en moitos casos, os accidentes que se teñen dado e o risco que hai para as persoas que cruzan cando os contedores estaban do lado do mar. E que deu, en algún caso, incluso a un atropelo, non moi lonxano, na propia Ribeira, a unha persoa que cruzaba para tirar o seu lixo do lado do mar. Con esta illa buscouse, seguramente, igual non é o acertada, e xa digo, haberá que ir a outro escenario de outro tipo de recollida, pero é fácil ser teórico, ser técnico, pero aí favoreceuse a algunhas familias que viñeron expresamente a pedirnos que o retiráramos da cercanía das vivendas, eliminouse un risco directo de persoas que tiñan que cruzar a estrada para tirar os contedores, porque agora non teñen que cruzar unha estrada bastante concurrida de noite, polo que circulan, ademais, bastantes vehículos, algunhas veces incluso a gran velocidade, e se eliminou. E eses son efectos tamén positivos. Non molestan ás veces os coches, porque tamén ali é unha zona de aparcamento que é a que coincidía vistas aos coches, non vistas aos contedores, eran vistas directas aos coches. Aquí nadie fala de que os coches tamén están impedindo a visión do mar. Si o impide a illa de contedores, pero os vehículos aparcados non parecen impedir absolutamente nada, cando realmente hai a un lado e outro vehículos aparcados que tamén eliminan ese contacto visual co mar. En algún momento teremos que falar da nosa fachada marítima, dun proxecto para a fachada, donde se abordarán a situación dos contedores, donde se abordará tamén a situación do mar. Unha fachada que agardemos que Portos, en algún momento, realice, como ven realizando en varios concellos da nosa contorna, e será o momento tamén de Rianxo de establecer onde van ir esa nova contenerización e oxalá sexa bastante máis acertada. Pero teñen en conta que cando foi o traslado dos contedores, que xa digo, eu creo que non nos pechamos ninguén a buscar marxes de mellora, beneficiouse a veciños que o tiñan debaixo, que nunca aparecen cando se critica ou se lanza a mensaxe, non aparece a referencia a esa xente que se queixaba de que o tiña xusto debaixo das casas, nin tampouco se fai ningunha referencia ao feito de ter que cruzar por un vial para tirar o lixo, cousa que se evitou de momento provisionalmente con isto. En algún momento, xa digo, nós non estamos pechados a mellorar o sistema de recollida, que incluso favoreza que podamos falar dun escenario con menos puntos de contenerización, que neste momento son aproximadamente 500, precisamente moitos para estar perto da xente, perto do lugar de recollida e beneficiarse disto. Van vir complicacións con novas contenerizacións e, polo tanto, é necesario abordar seguramente toda a contenerización nova facer, pero non é doado porque sempre hai perxudicados e así a experiencia non lo ten transmitido. No que é a Igrexa, esa demanda dese veciño, cando veña o capataz se incorpore das súas vacacións, falarei, a ver, porque seguramente se trasladou isto, das augas que veñen do monte, haberá que mirar, incluso tamén que o propio monte pois tamén intente que cantas menos augas posibles veñan de arriba se poidan desviar. Sí que fixemos tamén, eu recordo que o Concello sí que ten, aínda que non ten colaborado coa Comunidade de Montes en facer bastantes traballos, incluso coa propia Xunta de Galicia, para recuperar toda esa unha cuneta
augas arriba da igrexa, na zona máis superior, xa se desviou. De todas colle moi tarde. Tamén se intentou e se fixo unha segunda un pouquiño máis arriba para desviar cara abaixo outras augas, quero dicir que se está facendo... Pero, bueno, se colle aí bastante. Claro, pero... Porque está sin canalizar. Bueno, que é un problema que... Bueno, o tema das canalizacións habría que mirar porque haberá que ir paso a paso e efectivamente as canalizacións moitas eran existentes e tradicionalmente existían, quero dicir que non son inventadas ou feitas de agora. Pola igrexa baixaban as augas de sempre, por iso hai uns bons canais, o que pasa que cada vez, claro, hai que miraremos. Os bonos do comercio estáse xa coa escolla dándolle os últimos retoques e buscando que xa teñan o seu efecto. Creo que se escolleu estes días a entidade xestora, que houve un concurso transparente e aberto para que se poderan presentar. Noutros lugares non é necesario porque o interlocutor moitas veces é unha única asociación, no caso de Rianxo temos varias, e entendemos que a escolla dunha entidade xestora dunha maneira transparente que tuveran opción as dúas de presentarse era un mecanismo para non arbitrariamente o Concello ser quen de axudicar esa xestión. Eso está solucionado destes días e a idea é que entren en vigor pois o máis asiña posible para que de aquí a uns meses estean pois gastados os bonos comercio e xa plantexemos pois ou ir a outra campaña ou ver tamén o funcionamento que tuveron, non? As luces, eu tiña a última conversa que tuven coa empresa que tramitou o soterramento das luces na zona dos Mestres, faloume de empezar os traballos estes días, de feito contaba con que xa tuveran iniciado os traballos, creo que non vai demorar a retirada dos postes e o soterramento de cables. Tardou moito Fenosa en respostar a nosa demanda e houve que xenerar un pequeno proxecto para a retirada, pero creo que se vai facer estes días e finalmente poderemos retirar os postes do seu lugar e colocalo. Xa digo, eu contaba que xa empezaron o mércores onte mesmo, pero polo que vin non comenzaron, xa me interesei diante da empresa para que a ver por que se debe esta demora. Marquesina de Setefogas. Hai unhas obras en marcha que foi a que motivou o cambio, unhas obras que están a piques de rematar, polo que en pouco tempo volverá a ter xa uso a propia Marquesina de Setefogas e a parada de autobús volver á súa ubicación habitual. Por lo tanto, entendemos que tampouco era necesario poñela ali, por diferentes razóns, tamén de seguridade, de colocación e de permisos, e que vai recuperarse a propia Marquesina na súa ubicación no lugar onde está instalada neste momento. Transporte, o que é o transporte non é arriba, nin é Monbús quen está facendo o transporte. O transporte houve unha empresa que renunciou, unha das dúas que tiñamos en Rianxo, prácticamente desapareceu, entón vai levar a cabo o transporte e estamos reformando o concurso coa empresa Autocares Muiños, que é a que ten a concesión no Concello. Vai asumir a totalidade das liñas e incluso tamén prevé e puxo en marcha unha especie de lanzadeira pola súa conta directamente para lanzar desde o centro de Rianxo a enlazar en un dos transportes da mañán con autobús express a Compostela. Será Muiños a partir de agora quen continúe con esa prestación e renovaremos o contrato. A Rotonda de Castelao vai na pagar íntegramente o que fixo a infracción e estáse desde a policía traballando co seguro correspondente para que faga esa actuación. Creo que está moi próxima a materializarse, por canto xa se falou coa empresa e está de acordo a empresa de seguros en facerse cargo. Iniciaremos o traballo do Pexón, pero, para darlle un pouco o carpetazo final, por canto,
Pois, como ben dicía, en agosto tuvemos varios encontros, quedou bastante explicada a proposta que está sobre a mesa, o mecanismo de aprobación das alegacións e con algunha xuntanza que teñamos máis estaremos a expensas dos informes técnicos xurídicos para podelo traer ao pleno. É o noso desexo canto antes que iso se produza para remitir a Xunta e que sexa a propia Xunta xa despois quen faga a aprobación definitiva. Trasladarei á Deputación o tema que ten que ver co Instituto, co das luces, a iluminación e os pasos de cebra, como corresponde, é un vial da Deputación e debe facer iso. Aínda non hai moito, este que lles fala, se puxo en contacto a través de varios escritos coa Deputación pedindo o traspaso de varias líneas urbanas para poder nós mesmos xestionar directamente algunha destas actuacións. Co que teríamos un pouco máis libres para repintado, incluso instalación de outro tipo de elementos de seguridade para a veciñanza. E entre eles podría estar esta baixada de Rinlo, por canto ten un carácter pois estritamente Rinlo-Rianxiño urbano. Luminarias do paseo marítimo, saben que unha vez superada a primeira fase de iluminación, hai unha segunda que se está acabando o proxecto para presentar o IDAE e poder realizar un cambio sustancial. Entre elas está un cambio radical do que son as luminarias do paseo. Estáse incluso barallando unha segunda liña de subvencións especificamente para o propio paseo, para darlle máis iluminación e tamén aumentar pois, un pouco os puntos de luz e tamén cambiar o modelo de deixar que sexa tan agresivo para o exterior, por canto apuntan para arriba en vez de apuntar para baixo, ampliálo, melloralo e ser tamén respetuoso coa fauna, que tamén, ao estar na ribeira do mar, pois tamén precisa un tipo de iluminación un pouco distinta. Hai un proxecto que xa se digo, ten abertas dúas líneas, unha dentro do paquete de recambio do 35% de luminarias que queda e outro especificamente solto, propio, que se podría presentar algunha das solicitudes de axuda e subvencións que están aparecendo neste momento e se está barallando que poida ir o máis rápido posible, pero que en todo caso sí que hai esa doble opción. O cambio de luces do marcador xa está aprobado polo Concello, creo que é inminente que ao longo deste trimestre fagan ese cambio, está dentro do orzamento do Concello, creo que está, se non me engano, non sei, o concelleiro aprobado ese cambio de iluminacións. Os cans non teñen prohibido pasear polo paseo, o que teñen prohibido evidentemente é ir soltos, ir ceibos, e evidentemente fixo ben en repetir o tema da alusión ao civismo, porque aquí, sobre todo, o que deberíamos ser é o máis cívicos posible e evitar os mecanismos represivos que, evidentemente, sancionadores que está en disposición o Concello de facer. En todo caso, espero que a iluminación axude a evitar esa nocturnidade para que os cans fagan o que teñen que facer, non os cans, sino os donos, que é onde hai que erradicar a pelexa. Evidentemente, detrás deses cans hai seguramente algún carrito, algunha familia, algún neno que tamén ao final acaba sufrindo o descuido do seu dono. Intentaremos facer algunha campaña ou algún reforzo de cartelería, xa digo, poden pasear sempre con correa, evidentemente creo que é de sentido común en este momento, sabe todo o mundo que en ningún sitio, nin en parques, nin en aceiras, nin en lugares públicos, un can pode facer o que fai sin que o recolla o seu dono. Seguiremos apelando a ese civismo, porque ao final, incluso, estou seguro de que algún día que non paseas o teu can, ti que eres dono dele e te esqueciches de recoller as túas disposicións, as disposicións do can, pois acabas ti tamén pisando o que non debes. Entón, deberíamos ser nós mesmos os máis interesados, os que temos cans, en ser cívicos e evitar esta consideración. E creo que está contestado máis ou menos a todo, igual non satisfactoriamente como se quería ouvir, pero sí que a día de hoxe son as respostas que vou dar. E damos por concluída a sesión ordinaria, cando son as 20:51.